Saudos, a Asociación de Veciños das Conchas vén de emitir un comunicado que exixe a demisión inmediata das actuais responsables da Consellería do Medio Rural, da Consellería de Medio Ambiente e do presidente da Confederación Hidrográfica Miñosil, dependente do Goberno de España, por, en palabras da propia asociación, a súa neglixencia continuada, a súa falta de empatía ca cidadanía e o seu desinterese absoluto ante un problema que ameaza a saúde e o futuro de toda a comarca da Baixa Limia e da Limia. A contaminación por macrogranxas. Comezamos. Na nota de prensa, a asociación di, literalmente, que estas e este responsable político levan anos no cargo e o único que fixeron foi mirar por outro lado. Non propuxeron ningunha soa medida eficaz, nin amosaron vontade algunha de resolver unha crise que atenta contra o dereito a un medio ambiente san. O pasado 26 de setembro de 2025, o Pleno da Deputación de Ourense aprobou por unanimidade unha moción que insta a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miñosil o cumprimento inmediato da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, con data do 11 de xullo de 2025. Así mesmo, a asociación critica duramente o presidente da Deputación de Ourense. Acúsano de que durante todos estes anos non tivo, en palabras textuais, a decencia de preocuparse polos veciños afectados. Nin se presentou nunca na zona para coñecer de primeira man a magnitude do problema, nin os riscos sanitarios que provoca esta contaminación. A asociación lembra na súa nota de prensa que a sentenza que condenou a Xunta e o Goberno de España por vulneración dos dereitos fundamentais da veciñanza das Conchas é clara e contundente. Sinala que a contaminación é de orixe gandeira polo incorrecto tratamento dos xurros das explotacións industriais da comarca da Limia e obriga a ambas administracións a actuar con urxencia para protexer a saúde pública e os dereitos fundamentais da veciñanza da Baixa Limia. Durante a visita do presidente da Xunta de Galicia a Celanova, o pasado 20 de outubro, con motivo do Consello da Xunta celebrado nesta localidade, representantes da Asociación das Conchas trasladáronlle persoalmente o acordo aprobado por unanimidade no Pleno da Deputación de Ourense e exixíronlle que tomase medidas contundentes para paliar a contaminación do encoro, comezando pola declaración inmediata de zonas vulnerables, xa que o prazo para editar esta declaración rematou o 22 de maio de 2025, é dicir, continúan, ademais de contaminarnos, agora expóñennos a sancións que pagaremos todos os galegos. A asociación tamén reclamou ao presidente autonómico que instase a súa conselleira de Medio Ambiente a actuar de forma inmediata ou, no seu defecto, solicitase a súa dimisión, xa que nin defende o medio ambiente nin protexe a saúde das persoas. A resposta das administracións a esta condena foi contundente. La duda. Presentaron un recurso contra a sentenza e continuaron coa simpática tradición de culpar a administración contraria de non cumprir coas súas competencias. O de tomar medidas quedará para outro momento. Iso sí, os partidos que xestionan as administracións condenadas apoian unanimemente mocións na que se insta a estas administracións condenadas a cumprir sentenzas que, pasmense, esas mesmas administracións recorren. Chámennos tolas, pero que este tipo de cousas pasen constantemente tal vez explique o porqué da preocupante desafección política. Vota o mal menor. Democracia en acción. As persoas expertas consultadas por este programa coinciden en sinalar que o primeiro paso sería, como xa dixemos, a declaración de zona vulnerable por contaminación por nitratos. Xa imos fora de prazo, pero non se preocupen que con pagar unha multa todo está solucionado. E quen pagará a multa? No es magia, son tus impuestos. Pero, ¿por qué no se toman medidas? Desde hace más de 55 años, en Coren trabajamos para hacer un sueño realidad. Producir alimentos de máxima calidad y frescura, 100% gallegos.
Parece que o poder da industria cárnica pesa moito. Por exemplo, en setembro de 2024, o BNG de Xinzo de Limia reuniuse coa Asociación de Empresarios Gandeiros e Agricultores de Alimia. Segundo as crónicas de prensa da reunión, tanto os nacionalistas como a Adegal consideraron necesaria máis información sobre a ameaza de declaración de zona vulnerable. Todo se xa dito, meses máis tarde, na Deputación de Ourense, o BNG presentou unha moción para instar a Xunta a que brinde axudas para as explotacións agrarias que permitan a estas adoptar plans de mellora ambiental que reduzan a emisión de nitratos. Esta moción foi aprobada por unanimidade. Aínda que os expertos consultados afirman que para solucionar este problema é imprescindible un cambio de modelo que deixe atrás a gandería industrial. Cousas de hippies, xa saben. Porque a medida que a Limia perdía poboación humana, multiplicaba exponencialmente a súa cabana gandeira. Actualmente, os residuos orgánicos na zona equivalen aos dunha poboación de en torno a 2 millóns de habitantes. Para facernos unha idea da dimensión do problema, a poboación total de Galicia a xuño de 2025 era lixeiramente superior a 2.700.000 habitantes. Parece que a solución máxica a este problema será a creación de macroplantas de biogás, biometano e moitas cousas biomais. Isto, por suposto, non é greenwashing, non vayan pensar. Fontes consultadas en pasados programas de noticias dispersas aseguran que o biogás é fundamental para a transición enerxética, pero deberían ser pequenas plantas para a autoxestión, non macrocentros que crearían novos problemas ambientais. Segundo a Asociación de Veciños, este grave problema de saúde pública non afecta únicamente a Baixa Limia, senón tamén os concellos da Limia, onde a contaminación de pozos e das traídas municipais foi constante durante anos. Afirman tamén que a comarca presenta unha das taxas de cancro máis altas do Estado español e, malia iso, a Consellería de Sanidade non realizou en todos estes anos ningún estudo epidemiolóxico serio sobre a poboación, ignorando os posibles vínculos entre a contaminación da auga e a aparición de enfermidades graves. Todo bárbaro, xa ven. Foi todo. Seguiremos informando.